Y en el concello, los participantes del Plan Peter recibían hoy sus diplomas. Se trata de una iniciativa con la que se pretende, a través de cursos formativos, facilitar la reinserción laboral de quienes se han visto afectados por la crisis inmobiliaria o algún expediente de regulación. Lo que se trataba era de formarvos, de darvos instrumentos que vos permitiran incorporarvos de novo ao mercado de traballo en áreas que teñan algo máis de futuro que o que é o sector inmobiliario ou os sectores máis afectados por a crisis actual. En concreto, estamos a falar que recibistes formación no ámbito das enerxías renovables, un sector, sin lugar a dúbidas, con bastante futuro en áreas medioambientais. En este momento, seguramente, o tendes esa vontade de poder formarvos ou mellorar a vosa formación, eu creo que, cuando menos, é importante. Isto cambia con moita rapidez e temos que adaptarnos, adecuarnos ás novas demandas